O Executivo sonense continúa dando pasos de mellora do seu bordo litoral, potenciando a enorme beleza paisaxística que posúe o municipio. Nesta liña figura a nova actuación deseñada polo Concello, que busca a construción dunha senda peonil duns 300 metros de lonxitude polo beiril que une o miradoiro do Fonforrón coa praia da Arnela. A obra, cun orzamento de máis de 200.000 euros, será financiada con fondos europeos, xestionados a través da Asociación de Desenvolvemento Rural Ría de Muros Noia. É unha actuación que pedimos a través, unha subvención que pedimos a través da R de Noia Muros, que sabes que somos os 5 concellos, Muros, Outes, Noia, Lousame e Portodosón, e nos pedimos unha subvención de 200 e pico mil euros para que queremos facer unha pasarela voladiza desde o inicio do espigón do Petril de Fonforrón hasta chegar a enlazar co paseo marítimo da Arnela. O Petril non vai desaparecer, entón vai ir anclada a propia pasarela ao Petril, que o Petril incluso é unha defensa que vamos a deixar para o propio paseo. Segundo explicou o alcalde, con esta actuación o Concello busca unha dobre finalidade. Por unha banda, mellorar a seguridade viaria na zona e, por outra, aumentar o número de sendas peonís das que dispón o municipio ao longo de toda a súa costa. Hai tramos que podemos aproveitar con rutas de senderismo, vale? E outros tramos, porque ao mellor, pois, porque hai rochas ou porque hai unha dificultad ou porque hai unhas escaleiras ou que hai e non é accesible, pois queremos unir eses tramos con pasarelas. Tamén queremos intentar eso, aproveitar as sendas que temos xa de senderismo, non? Que son moitas, e ser capaz de conectar os 30 kilómetros que temos da costa dende Linde con Noia a Linde de Ribeira con estas obras. Ben sean, estes son fondos europeos que collemos a través da RD ou tamén a través do POS ou a través da subvención da Diputación ou incluso da Xunta ou con fondos propios, e queremos eso, ser capaces de unir todo o que é o territorio de Portosón e facer a senda do litoral. Dende o Concello informaron de que a obra xa foi adxudicada, confiando en que os traballos poidan comenzar en breve para que estea rematada antes de finais de ano.